Esta foto representa a todos os galegos e galegas que se sinten orgullosos da súa lingua, a nosa lingua común, o galego, falen o máis, falen o menos ou non o falen. Pero son galegos e galegas que sinten orgullo e amor de ter unha lingua propia. E non sei se ve esta outra foto. É do 8 de febreiro de 2009, nesa indigna manifestación en contra do galego, con vostede en primeira fila. E desde ese día até hoxe, o Partido Popular leva 13 anos atacando por terra, mar e aire o idioma galego. O Partido Popular estalle quitando ás novas xeracións a oportunidade de falar en galego. O Partido Popular estalle roubando ás novas xeracións a liberdade para poder expresarse en galego. Así de claro e así de triste. Aquí non hai plurilingüismo. Saben o que está pasando? Que non, os nenos e nenas non aprenden máis inglés, non saben máis galego e o único que está avanzando é o monolingüismo en castelán. O que hai é a cerrazón do Partido Popular que leva durante estes últimos anos traballando en contra da liberdade lingüística en Galiza. Eu podo dicirlle que un goberno do BNG devolverálle a oportunidade e a liberdade ás novas xeracións de falar galego. Igualdade lingüística é o que vamos a poñer en marcha. Que o galego sexa unha lingua de futuro, porque foi a lingua dos nosos avós e das nosas avoas. É a lingua dos nosos pais e nais, e eu, por o menos, quero que a miña filla teña a oportunidade e a liberdade de falar en galego, e non teñen dereito a roubarlles o galego ás novas xeracións. Non teñen ningún dereito.